La moza encantada de Monte Pellado. As pontes son a vila da provincia de Coruña. Hoxe en día parece máis unha cidade, con forte industria mineira e enerxía eléctrica. Da súa bisbarra estaba en progresa a agricultura. Nesta vila celebran as súas importantes feiras o día 1 a 15 de cada mes. Non lembran os vivos cando comenzaron as ditas feiras. Xentes de moitos povos vacían juntadas nas pontes. E nunca faltaban á feira persoas que estaban encantadas nas penas, nas pontes, nos lagoas. Viñeiros de encantos estaban espalhados por toda a Galicia. E ninguén sabe como desapareceron ou para onde emigraron. Por certo, o que non teño noticia de que as feiras do século XX acedan persoas que a diario fan a súa vida baixo a figura de animais salvaxes ou domésticos, nos ocos dunha penda ou nos fondos dunha lagoa, e cos días das feiras e das festas se mesturan con toda a xente amosando unha gentil figura humana. A comezos do século XIX, un rapaz chamado Xaquín, veciño da provincia de Piñeiro, acudiu a ver como era de costume a feira. Jesús, que estaba na praza, que chamaban as mulleres, atopouse con unha moza de beleza nunca vista. Mercaba queixos, mel e outros viandas, e comenzou unha conversa con aquela rapaza que quería acompañar a unha rapaza ao seu fogar, pero a rapaza púsolle unha condición, que teria que dar volta cando ela lo indicase. Os rapazes comenzaron a camiñar, pero chegaron ao caixado, a rapaza mudou de voz e dixo: "Sinto moito, pero non podes dar un paso máis comigo, non te vou engañar, eu estou encantada da pera do caixado, nunca poderemos ser noivos nem casaremos." Entón o rapaz dixo: "Eu faría o posible por desencantarte, quero-te." E unha rapaza contestou: "Podes facelo, pero non has de ter valor." O rapaz insistía: "Desencantarei, dime o que devo facer." Entón a rapaza añadiu: "Véxote moi enamorado que pone nas túas mans a última salvación que teño de ser persoa normal. Andugarás moito día de San Juan. Chegarás a esa pena levando unha pedra na que na man dereita golpearás 3 veces seguidas facendo un pequeno descanso entre volta e volta. Despois, seguirá unha sarta moi fea, pero non tenes medo, que son moi. Pasarás 3 veces a man por río do lombo e faga o que faga non deberás pronunciar o nome de Jesús nunca. Só faz como che digo, quedarei libre do encanto e casaremos. Se cometes un erro, nunca ninguén te desencantará." Chegado o día de San Juan, o rapaz me drogou a fixo todo o que lle ordenaba a rapaz. Ao dar o terceiro balco a pena abrirse, saía unha serpe moi fea. Non o rapaz botou de mão pelo lombo para ser cada vez ponese máis curiosa e ameazada, pero o terceiro intento sempre parecía que ia lanzar o rapaz. Entón, este con moito medo dixo: "Xesús." Moi rapidamente a serpe desapareceu e eu se novo que dicía: "Desgraciadinha de min que aquí quedo para sempre." Contan que Xaquín puso enfermo aquel día e tardou un pouco morrer.